Que árbore da noz é a nogueira. Da nogueira sae a noz e ten moitos usos a nogueira. Para facer madeira, por exemplo, mobles, casas, etc. Hai moitos tipos de nozes. Por exemplo, a noz de Adán, a noz de macadamia, a noz moscada. Que é a noz de Adán? A noz que Esa de aí, verdad? Eso é a noz de Adán. Moi ben. A parte dianteira do huevo. Sí, moi ben. E a noz a noz moscada? Acordadesvos? É unha cousa, é como unha noz, pero que se lle bota nas comidas. Sí. Nas comidas, pero non na receita que vos fixestedes. Sí. Sí, nos guisos. Vale, continuade. Unha pregunta, tío. E cando cortades a noz, por dentro contrades sementes? Xa é unha pregunta un pouco difícil. Xa é unha pregunta un pouco difícil, verdad? Porque non corta a noz desfixérona para facer a receita, verdad? Le licuamos. Hai que partirla. Partístedes a noz e picástedela. Que receita fixéstedes vos? Boliñas de noz. Estaban deliciosas. Moito. Dicen por aí que estaban deliciosas. Salíronlles moi ben. Moi ben. A noz como ven? Dentro dunha? Dentro dunha cáscara. A noz é un froito, verdad? É un froito. Está seco e ven dentro dunha cuncha. Sandra ten unha pregunta. Que le echasteis a la receita? Licuamos as noces e as galletas. Picástedelas, triturastedelas. Echamos leite condensada e azúcar glas. Eso